Ante a evolución positiva dos datos do coronavirus en Galicia, Feijóo dá por superada a fase aguda da crise sanitaria. A decisión tomouse logo de reunirse na pasada xornada o comité clínico que analiza os pasos a dar para combater o coronavirus. Deste xeito, pásase do nivel 3 ao 2 do plan de continxencia. Decidimos dar por desactivada a fase aguda da crise. Seguimos, por suposto, co plan de continxencia en marcha, pero afortunadamente baixamos do nivel 3 ao nivel 2. Saben que se establecerá un plan para a pandemia estratificado en 4 fases progresivas, según a evolución do número de pacientes contagiados, a situación das urxencias, o índice de hospitalización convencional, o índice de ocupación de UCI. En base a estos parámetros, tiñamos 4 fases no plan de continxencia, estábamos na fase 3 e, a partir de onte, consideramos que volvemos a unha situación mellor e, polo tanto, consideramos que se desactiva a fase aguda da crise, volvendo a fase 2 do plan de continxencia. Ante esta situación, o presidente da Xunta entende que non será preciso activar os 2 hospitais de campaña que se deseñaran para A Coruña e Santiago. Tampouco será necesario, afortunadamente, utilizar os hospitais de campaña, alo menos, de momento, se non hai un rebrote nos próximos meses ou a finais de ano. O desexo de todos, por suposto, é que non cheguen a facer falta nunca. Feijóo destacaba a evolución dos datos de contaxios en Galicia, salienta que a evolución da curva é boa e que se afasta cada día máis do pico. Aporta un dato, o número de contaxios caeu nun 74%. A curva da crise de esta pandemia minorou e que o número de contaxiados diarios disminuiu un 74%. Agora temos que prepararnos tamén para seguir traballando no ámbito sanitario, insisto. Isto non é ningunha mensaxe de fin do problema. Isto é unha mensaxe de finalización da fase aguda do problema neste momento. Porque o risco dun rebrote é real, di Feijóo, no caso de baixar a garda.